eu penso que a intención deste pequeno parque infantil é moi boa porque para todo o ano, pero sobre todo para a época estival, cando veñen, bueno, pues as nais e pais á piscina e ao mellor os nenos se aburren de estar aí tanto pues, no, o solo, a sombra, o que sea, pues teñen a oportunidade de vir xogar con eles aquí un ratiño, poden intercambiar cousas, non? Penso que é positivo. Dicía fai un ratiño que isto chega un pouco tarde porque tiña que haber ao mellor estado feito xa fai 6 ou 7 meses, pero por circunstancias administrativas, despois polo retraso da empresa para conquerilo e tal, bueno, pues chegamos a estas alturas, despois de as últimas eleccións, e, bueno, pues hai que, a partir de ahora queda aberto xa para que o utilice toda aquela xente, que aquí concretamente nestes edificios de aquí da zona das piscinas, pois hai moitos nenos, e para eses nenos e para todos os de Chantada, pois valles vale a vida, non? Levamos como casi 2 anos con este tema, se presupostou no ano 2018 e non o demos quitado adiante por problemas burocráticos. No ano 2019 pois contábase rematar no mes de marzo e, bueno, por diversas cuestións pois foise retrasando e logo xa a inauguración xa non se podía facer en época electoral e se esperou agora a despois das eleccións para facelo. É un proxecto que ten unha inversión de 30.000 euros e a maiores pois, se meteron outros 1.200 euros en sinalizar, que é ahora obligatorio por normativa a todos os parques que se viñeron facendo ao longo destes anos, o Lois a Ribadulla, o Parque do Campo de Sangoñedo, o Parque do Mercado Gandeiro, o Parque da Alameda, e este mesmo que ahora teñen unha sinalización que é obrigatoria. Aquí non fai falta valo porque a zona xa está perfectamente delimitada, separada da rúa, e creemos que é un parque que era moi necesario, sobre todo para as épocas de verán, cando os nais veñen aquí cos seus cativos e, bueno, cando é a zona de piscina os nenos duran un ratiño na auga e logo pues, necesitaban outras actividades e era unha demanda bastante grande, ademais dos edificios desta zona que tamén demandaban un parque aquí e bueno, con estes 5 parques creo que Chantada pues, que ten unha dotación de parques infantiles importante e creemos que a inversión que o merece, porque os nenos o merecen todos, os nenos e os maiores, non? Esta rede multiaventura eu creo que a rapaces que lles encanta. Eu, de feito, a semana pasada estuve en Cantabria cos alumnos de sexto de primaria, estuve nun parque multiaventura que era moito tipo deste de redes e pontes colgantes, tirolinas e demais, e estas cosas de altura aos rapaces suelen lles gustar moito. É novidoso e creo que vai a resultar moi interesante, sobre todo para xa non para os tan pequeniños, sino para esos de mediana idade. Aporta algúns xogos novos e aporta, eu considero, un parque de inverno porque seguramente no Sangoñedo pois, no verán estáse moito mellor, pero no inverno é unha zona céntrica do pobo e estes pequenos xogos con algunha cousiña máis que se poda pois, complementan esas 5 áreas, esas 5 zonas de xogos que temos para os nenos. Un encaixe tamén adecuado nunha zona verde? Bueno, é o encaixe que marca a normativa. Se nós implantáramos isto sobre césped, estaríamos incumplindo a normativa. Este parque, visto con outros, vistes que na maioría houve que facer unhas señalizacións e houve que facer cousas. E hai que seguir modificando, e hai que seguir cambiando aparellos, cambiando cestas, cambiando cousas, por que non? Ou mellor creando outros, incluso cubertos, que en Galicia tamén chove moito, e en Chantada tamén chove. E un parque cuberto, pois, para min, sería unha boa alternativa. Pensar nun parque cuberto. O importante é que o disfruten os nenos, que o disfruten os pais, que o disfrute todo o mundo. Uns pois, merendando e outros xogando e tal. Plantamos tamén unhas árbores para que lle den un pouquiño de sombra, porque aunque
velo como un parque de inverno, pois seguramente no verán vai vir moita xente para aquí, aproveitando que están as piscinas aí ao lado, que está o paseo do río e tal, pois aquí tamén é unha zona donde se podan facer. A min gustaríame facelo noutras zonas tamén algo, pois, por exemplo, na avenida de Monforte, que é unha zona onde hai pois moito neno e tal, pero tampouco non hai un enclave onde situar algo ali. Foron 24 anos, 20 de goberno aquí xunto con Manuel Lorenzo Varela e foron anos, bueno, pois que tivemos moitas dificultades, pero tamén moitas alegrías. Se fixeron moitas cousas, traballamos, creo que moito, nos primeiros anos, pois, a verdade é que había moi pouquiñas cousas, tanto en deportes, que non había prácticamente nada, simplemente pois, os clubes que xa existían, e como en parques e xardíns, desde que se fixo a brigada de parques e xardíns como desta ao frente, pois aquí tanto o alcalde como os meus compañeros de corporación como o mesmo traballamos arreo para facer unhas zonas onde as nosas persoas maiores principalmente e os nenos, que foi os que se lles deu prioridade, pois tiveran lugares de ocio e empezamos pouco a pouco, empezamos parque a parque e bueno, e agora creo que se conquiriron bastantes zonas verdes que o equipo de goberno que entra que ten que continuar, ten que manter o que hai e continuar, pero creo que Chantada pois, tuvo un cambio nestes anos importante, non só como en deportes, que chegamos a ser no seu momento, pois as escolas deportivas un referente a nivel Galicia. O ano pasado, co de Vilas en Flor, se nos deu esas 4 flores que nos equiparaban a Allariz e se nos deu un recoñecemento por como teníamos as zonas verdes e me vou satisfeito da labor prestada, creo que foi pois eso, un tempo no que disfrutei en moitas cousas e que, bueno, que me vou con bo sabor de boca. Algún desexo ou consello para quen poida relevarte agora nesta área? Eu creo que o equipo de goberno que dá ao fronte, que é xente con moita experiencia, compañeiros de moitos anos, que creo que van facer un bo labor, como xa veñen facendo, e que Chantada eu creo que está en boas mans.